pa xentiña da boa. Potaxe, fai tempo que non o facíamos, E botábamos de menos a culler. Home, chegou frío, hai que botarlle jarabanzos para o corpo, jarabanzos de mencía. Bueno, isto parece un doblaxe de Malicia e Noticias xa. Bueno, pois nada, contento tamén, moi contento hoxe. Un potaxe sempre ben. Eu creo que ademais, non lle diga a todo o mundo, cando lle diga un potaxe do que sexa, está ben, metelle unhos garabanzos. Agora, se lle metemos porco celta, que me decides con iso? E unhos grelos, aí o potaxe, sube para arriba e cuidaos da NASA, non vai a ser que adianten ao Apolo ou un destes. Bueno, sinxelo, con un porco facemos os potaxes que queramos, non precisamos nada máis. Medio porco que elle de encargar aquí, o a Rafa que ha de saber onde hai un bo porco celta. Ese sabe moi ben. E despois, para facer o potaxe, imos polo sinxelo. Nada máis que imos a meterlle un poquinho de cebola, un poquinho de allo porro, un dente de allo. Todo isto non o vamos a notar, non o imos a ver. E despois, o que si imos a ver, e imos a papar todo, imos a papar todo, pero que vai a ter presencia na boca, vai a ser o porco, o grelo e o garabanzo. Sin máis, o resto dos ingredientes van a estar por aí, van a aportarnos todos que teñen que aportar, pero que nos vai a aportar o sabor e todo este paraíso, non, que se vai formar no noso padal vai a ser o grelo e máis o porquiño celta. Vale. Bueno, chamamos polo grande, por un grande e polo mellor, por Rafa Durán. Don Rafa Durán, compañeiro, por onde andas? Ola, Xoanqui, amigo, oído en Castro de Carballedo, chef, provincia de Lugo. Se queres porco celta, eu veño onde hai o mellor porco celta, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E ademais, son do Celta. Por certo, sabes ese que chega unha muller, unha señora a unha carnicería e di: perdón, quen da vez? E dille outro, va nombrando. Sí, moi bo actor, pero quen da vez? Va nombrando, o actor va nombrando, non se pilla, va nombrando. Estou con Antón, da Sociedade Cooperativa Tres Fuciños, aquí en Castro de Carballedo. És o secretario da cooperativa, sí, pero a presidenta é a tua muller Isabel. Isabel é a que leva o peso todo da cooperativa, sí. Unha muller de cooperativa de homes, como ten que ser aí a cabeza, unha muller con carácter, con unha cooperativa con carácter tamén, e con esta maravilla que traballades, que é o porco celta, que comen. Como viven? Contanos cosas desta raza. Comen en cada época comen o que hai. Na época das velotas, pois comen velotas, levanas desde o mes de agosto, levan comendo velotas, hasta ahora que xa menguaron. Castañas, levan un mes e medio comendo castañas, levan comendo mazás tamén desde o mes de máis ou menos de agosto. Xa vedes como vive. Bota con nós 15, mínimo 12, 15 meses, hasta que colle os kilos. Vive, pois, como me gusta decir, como digo moitas veces, desgraciadamente vive mellor que algunhas personas. A nos encanta nos ver que están estes animais tan felices. Se che digo que o cociñeiro vai a facer un potaxe, ti que me recomendas que lle leve? Bueno, que mellor pa un potaxe que este tipo de animal, Estamos falando de unha boa cacheira, estamos falando de un lacón, estamos falando de uñas, rabos, xoán, os osos. Eso, eu creo que con eso, pois, creo que che dá pa moito, non? Mandamoslle un mix, entón? Mandamoslle un mix, bueno, é bon proveito. Pois digo eu. Por qué? Porque está che bo. Xoanqui, amigo, vale che produto? Hombre, que se vale, claro. Home, xa me dirás. Graciñas, Antón.
estaremos atentos a ver que fai... A ver que fai, porque tamén elas estarán atentas. Exactamente. E graciñas a ti por atendernos. Gracias por interesarvos por isto. Aquí non hai nada que ocultar. Traballamos con animales autóctonos e, sobre todo, que nos gusta repetilo e repetímoslo moitas veces, tratamos de recuperar un pouco o entorno. Este era un monte de toxos abandonado e agora reconvertímolo. Isto tamén nos gusta decir que nos gusta contribuir de alguma maneira a producir no rural. Pois nós encantados de colaborar tamén. Xoanqui, amigo, a ver que faz, que estamos atentos. Graciñas, Antón. Agur, compañeiros. Ten toda a razón este home, que ben falado. Ademais, aí, e despois falamos dos incendios. Isto, gracias a estas cousiñas, por aí se corta o incendio. Xa non arde antes como os sitios onde non están limpos e onde non se preocupan por o monte. Aquí temos o protagonista. Isto é unha orella, Isto é unha orella. Isto é un rabo, mira o pai, virguería. Vamos poñelo, xa teño todo limpiño. E imos a cocelo. Hoxe imos cocelo na pota rápida. Na pota rápida, vosotros sabedes que isto, entre garabanzos e demais, imos quitando a orella, o mellor faise un pouquiño antes, o rabo tamén, e tal, imos quitando e tal. Aproximadamente isto, entre 40 minutos, 50 minutos aproximadamente, témolo listo. E para comezar, o primeiro que imos a facer é escoar estes garabanzos para botalos na tarteira. Imos escoar estes garabanzos. Aí vai. Eso é, veña. E comezamos poñendo a pota express. É moito uso tamén na casa, Moito, para as verduras, sobre todo. Fondiño de garabanzo cocido. Vai haber aquí para todos hoxe, que vamos disfrutar. E agora, o rabiño. Que eso, collemos o soplete, eu teño soplete, senón co que teñades. Quitamos todos os pelillos, rascamos ben, debaixo da villa, cos dediños, vamos frotando todo pola orella. Eu teño un cepilliño destos, e co cepilliño por dentro da orella, abrimos primeiro, así facemos un corte para chejar ben adentro e para dentro, así enteira. Outro rabo, así enteiro. As patiñas do cochiño van, por su... Homo, isto que non falta, que soy pejas bonitos. O fuciño, aí, unha cabeza de allos. E imos meterlle tamén unha cenoura, vale? Unha cenoria que imos a pelala. Aí vai. Aquí está. E aí vai. Ten aquí un poquinho de terra. Vale, queredes meterlle unha cebola tamén? Vale, vai para dentro, unha folla de loureiro. Vale, tamén vai para dentro. Como irades, pero así, sin máis, xa está. Xa está increíble. Paso unha auguiña aquí, que teña aí unha pouca de terra. E así enteira, Para dentro. Vinde para a pía, que vou coller tamén auga. Para cubrir. Cubrimos. Tapamos. Cando levanto o pitorriño. 40 minutos. Os 40 minutos vamos botar un vistazo a ver que pasou aquí dentro. Si temos que retirar algo, eso sabemos según este brandiño, garabanzo, orella e demais. Retiramos. E se precisa de cocción 5, 10 minutos máis, pois 5 e 10 minutos máis que o deixamos. Sin máis, sin complicarvos a vida. Como se fai un cocido? Fais así. Cousa máis doada imposible. Mándolle un saludo a meu gran amigo Antonio Garrido, o rei do cocido. Ese todos os domingos que non falte, un cocidinho. E ademais encargo meu. Encárgase él, de ir a mercar ao mercado. Vaya por a orella, por tal. Antonio, mira pa aquí, Porco Celta, aquí te supero, cheu. Janche, eso xa quedas onde non teño a tapa aquí. Quedaches ahora mesmo por debaixo. Supera isto. Ale, prendemos
Aquí está ben? Ben. Prendemos, comenzamos no 9, cando suba hasta arriba non precisa estar a tope. Non precisa estar botando como facen moitos, que se ve moitas veces botando aí. Non. No momento que salga a tope con tal de que esté para arriba. Mira, no 1, no 2, supoñemos. Cando suba isto, podemos baixar, con tal de que este arriba, baixamos o mínimo que precisan cada cociña para mantelo aí arriba. É dicir, eu sei que nesta cociña, no número 3, 4, mantense aí arriba. Na miña cociña, que é hasta o 14, no número 2, no número 3, 4, na miña cociña en esta, no número 4, 5, mantense arriba. Na miña, eso, durante hora e media, número 3, por eso hai un baixo consumo enerxético, que tamén que hai que empezar a valorar estas cousas. Non o digo eu, digo o voso peto. Que cada vez que a enerxía eléctrica cada vez baixa máis. Entón, que facemos? Pota express. En vez de 2 horas aí prendida a número 6, o que facemos é 45 minutos no número 3. Aforramos, Unha cousa que fajamos un día, pero cando temos aí unha familia de mantelos, estas cousiñas son importantes, moi importantes. Vale, veña, retiramos cousas daqui. Teño aquí este repor tamén que estáme mirando. Este cae, pa mañan cae xa. Hoxe temos os grelos xa sabedes, botar en agua fervendo, en 7 minutos unha cousa así, temos os cocidos. Non fagades moito máis, eu xa sei que nos caldos galegos e demais que ferven, coa pataca ferve 1 hora, e ben fervido que está, sin ningún problema. Pero aquí, o único que temos que facer é un pouco máis con escaldado, porque despois vaise facer na mesma tarteira. Cando metamos os garabanzos, todas as carnes, eso queremos que todo eso ligue e que todo iso colla o seu sabor propio, a súa propia identidade como o potaxe. É aí inevitable que este fervendo a lume baixo entre 5 e 10 minutos, é inevitable. Aí ten que estar aí tapadiño e que se faja e que todos os sabores conxúguense aí dentro. Moi ben, seguimos, mirade. Collemos na tarteira porque despois imos batelo, Podedes non facelo, pero xa sabedes que eu gústame buscar así o tema un pouquiño máis, bueno, quizás un pouquiño máis presentado, non? Xa vos contei cantidad de veces que eu cando era cativiño, estas cousas que aparecían polo medio, a cebola, o pemento, chamaba lixos, chamaba así. E penso non, é certo, porque tamén teño nenos cativos, entón vos sei o que hai. Que moitos nenos, por aí van a cousa, si ven todos estes lixiños, pois repixan un pouco o fuciño. Entón, o ideal, eu penso, e a min salume ben, é empezar a meterlles o sabor e despois a quitarlle o triturado. E que aparezca o mesmo sabor, pero cos elementos, sen triturar previamente. Eso para os nenos, a min funcionoume sempre moi ben. Comeme de todo, pois, porque fixen estes truquiños así. E agora comen verduras a punta pala. O sabor mamaron, pois, desde que deixaron a teta, desde os 2 anos. Xa desde os 6 meses, perdón. Pero bueno, vale, deixamos que prenda, como non prenda o lume mal imos, 9, aí vai. Un dente de allo, non falta, non pode faltar. Potaxe, joe. Como teñamos os garabanzos xa cocidos, quizáis, as acelgas, miña nai, e mellor seguramente moito de vós tamén, o potaxe, e moitas veces botáballe mellor unha presiña de macarróns. E non sabedes o que quedaba. Neste caso non, pero cando era unha potaxe de verduras, donde non leva, aquí non, aquí a presencia, todo o protagonismo, non lle botes macarróns. Xa xo digo, ahora non, porque coller un macarrón ao lado dun rabo ou dunha orella de porco celta non tens moito xeito para min. Facer o que querades, que se pode comer exactamente igual. Pero cando facemos un potaxe onde solamente hai verduras, que eso están moi ricos. Con cenoria, con pemento, cos garabanzos. A mí facía moita gracia atopar ese macarrón que ademais, como ten unha sobrecacción, hinchase moito. A min gustábame moito. Vosotros como vexades?
E o allo porro, que non pode faltar. Nos guisiños, teño ese aceite. Vale. Pois, así estes días de frío, vas polo centro da cidade e tes o arrecendo de... Teño aquí que isto xa está a tope. O arrecendo das lareiras, da madeira queimada en lareiras e demais. Fo, ando co fuciño en alto. Baixamos. Que esto está moi alto, aí está. Veña esa ceboliña, voltas con ela. O tiña no 9, baixeino o número 6. Seguimos con este allo porro. Que imos a botarlle este anaco, este era bon. Da gusto estes allos porros, cando encortas estas partes verdes, que é polo que pagas. E ás veces chegas ao mercado e salen casi todos, non teñen, o sea, perdón, a parte branca, están todos cheos desa parte verde. E digo, pero é que iso non, isto está en gusto. Aquí aproveitas. Allo porro galego, por suposto. E o allo, aí vai. Isto, retiramos, un trapiño pasamos ya a táboa, zona de traballo limpiña, con orden e con xeito. Se temos un accidente, vamos ter moi igual, pero temos un accidente elegante. Vale. Bueno, moi ben, chisquiño de sal. Joanqui, Hola, que Isa. tal? Como estás hoxe? Moi ben, ven Mira a ti eu que mellor. ben. Ai, me chegaches tarde, Que filliña. florida? Ai, a máis, sí? Xa te Fechos escondi. greliños. Pero igual, que non se perden, verdad? Eso non han de Bueno. perder, non, oh. Moi ben, dixen, vou traer uns greliños da horta, mira pa aí que bonitos. Xa te vexo, xa. Ves, bueno, xa Deixo moi estás- atrás, que eses os limpo Pois agora. deixaxos aí. Pola tarde e mañán cae. Pois faz un caldo, Fago outro un potaxo, caldo, outra cousiña, non? Mira, os caldos, a min o caldo moito me gusta, a ti gustas tamén, Moito, verdad? moito. Tienes das que poden comer caldo 4 días seguidos? Sí, Eu e tamén. 5 a 6, sabes que di meu pai? O caldo é a raíz do corpo. Ai, que razón ten. Sempre di así. Que razón Pero ti ten. botas de grelos ao caldo? Home, o que teñes, teño grelos, sino navizas, sino un repolo. A mí gustame máis de berza. Ai, de berza. Oi, sí, eu O se caldiño fago de berza. caldo, ainda o fixen esta semana pasada, fago caldo de berza, gustame moito máis. Sí. Porque o grelo gustame para comer así, pero gustame máis a berza, moito máis no caldo, Para mí Mira. que o fai, bueno, máis dulzón, quizás. É que, a ver, para min ten máis personalidade propia e tal o grelo. O grelo, entón, xa. digamos que é un sabor tan identificativo Sí. que digamos que a berza vale para calquera momento. Pero a min, dependendo de En cando cambio- tea, Ah. tira agrio. Sabes que fai Ai, mano? pero escaldas? Xa escáldalo, pero sabes que como come mano? Botalle un chorro de vinagre. Ai, sí. Vinagre de viño, así, Vinagre dicir, de viño. botalle Ah. aceite de oliva. Así cocido, botelle un poquinho de Si, vino. botalle un chorro de vinagre, comes así. Bueno, oye, por que non? Pero bueno, o vinagre, o sea, o vinagre aí, o grelo é a nosa verdura típica, Home, é que verdade? É a nosa, claro que é a nosa. Representativa galega. Ai, máis traiche un veci con sello non, hoxe traiche un veci refrán. Ai, un Non. Xa estaba pensando, vai a poñer un grelo na cara, aí, vais botar aí enriba. No, teño que investigar, oiche, Un seguro que hai veci- cremas con grelo, xa che Home, digo. seguro, vamos, poñer aquí os Seguro. tomar con os grelos e tal, andar pola rúa, que tal? Nada, curándome o alma, e tal, con dos Claro, grelos. con dous grelos, home, ten moitas propiedades tamén. Pero non, mira, hai un refrán moi típico galego tamén que é ai, porque é para vela cando é nabo, cando é naviza ou cando é grelo. Ajá. Porque claro, aquí, bueno, os da aldea sabémoslo, pero xa nas cidades xa se perdiu todo eso. Bueno, sí, un pouquiño sí, Claro. sí que andan un pouco despistados. Claro, é daquela, a naviza é a Naviza. primeira que ven, non co outono, Efectivamente, co frío. claro. E despois, en canto empeza a xiar, xa ven o grelo. De aí ven o nome, non? Claro. De grelear. De grelear, claro, da xiada. Grelea Do frío e que a la fai. vai. E a la vai. Claro, pois di, mira, hai un que di, do nabo sai a naviza,
da naviza sai o grelo. Nabo, naviza e grelo, Trinidade do galego. Aí está, sí, señor. A que sí, a Aí que está. sí. Home, Oye, eu moito non sabes, acordo eh? na miña casa. Bueno, eu leo moito, xa sabes. E vexo moito internet. Ese é o que vale, non? Oxe, xa está. O de internet Mira, aí. outro día, Dime, contame. dicíame un amigo tamén, hoxe levamos os teléfonos no bolsillo e temos todo, verdade? Todo, temos todo. Eu Dicíame aí digo, unos menos para chamar por teléfono. Claro, levas Vale, un para miño todo. ordenador no bolsillo, pois eu aproveito. É certo. Aproveito e mira, busco información e todo. Estas Mira. cousas a min galegas de tradicións, refráns e todo isto. Somos dous, compañeira. Sí, Home, sí, gústame claro, moito. a ti, a cabeza ben alta, todos E que sean mantelas, galegos. sí. Mira, antes, ahora lle chaman, a Google chamanlle o tumbaburros. Claro, é certo. Antes chamábanse a Larús, aos dicionarios e todo eso. Vamos a ver, cando discutías e tal, coño tumbaburros aí. E collías Tal cual. o diccionario enciclopédico, mira, a ver, era o tumbaburros, ahora tumbaburros, saco tumbaburros e tal. Collemos saca internet, o tal. a ver quen ten razón. Quen Sí. ganou la Liga no 47? Tal. Sí, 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 que Andamos pasada, así. Que pasada que teñamos todo aí, E ti levas ben, porque ti con as redes sociais e demais... Ah, eu moi ben. Co esa Genial. xopajoli, Eu genial. e o Aí galego mola. e sí, todo. É Sí, que todas señor. estas cousiñas galegas, entendes, estes produtos que temos, só, que usamos aquí en Stachebou, non. Hombre, claro, sempre o eso hai que produtiño de- reflexalo. Ten que Bueno. quedar aí. Mira, veciña, voulle botar un pouquiño de... Así, unha cunquiña, ves? Dun viño branco. Moi Ti ben. tamén tiras polos viños brancos galegos, Tamén, verdad? sí, tamén. Eu- Caramba. Ademais, sempre o digo, ten que ser galego. Eu recoñezo que cada un... Oye, pois os vascos cando en Cochacolí, aquí temos donde Oh, escoller. Dios mío, ti vas pola Entre Ribeira o Sacra. Ribeiro. Bueno. Este é un godello. Este é un moi ben. godello. Aí se gustame tamén, Está moi rico, Sí, moi un rico. godello Oh. para beber aí ben fresquiño. Moi fresquiño. Pero que é unha paisaxe, lembras aí as bancadas esas na Ribeira Sacra, é un espectáculo. Ule Ir isto, veres, por favor. mira pa aí. Ule isto. Que? A que non ten ese arume de viño que tira Sí. para atrás e tal. A que sí? A que notas Moi ese, ben. ese rollo doce e tal? Claro. Moi importante, Un boviño, dillo, moi Un impor- boviño. Sí. Sí, que non sexa, eu non dixo que jai 30 euros en No, nunha bo... no, Pero un no. boviño e tal, ahora mesmo temos uns viños Sí. por 4 pesos que Mira para pa isto. Mira, temos evaporado. Moi ben, Bueno, pois E o nada, xa para tomate. os grelos daquela outro día. Bueno, mira, vou facer o potaxe, teño aí cocendo, vale? Sí. Vai cocer que ainda non subeu. Teño que deixar cocer aí aproximadamente 45 minutos. Cando teña isto cocidiño, seguimos ca receta porque xa non podo facer nada máis. Moi Xa ben. tengo todo listo. Ai, pois Xa que estás chiscamos, aquí, oi. chiscamos. Veña. Distri, o 1, 2, 3, dilo ti ahora, vale? Vale, e chiscalote, veña. 1, 2, 3. Xa temos a carne cocidiña, os garabanzos cocidiños. O que fixen co rustrido foi coller 2 alliños de aquí que xa os teña cocidos, saquei de aí, metelos aquí co rustrido, regulí un pouco con auga, xa o veredes. Non ten nada máis, nada máis. Agora comenzamos a traballar. Ven o sobrepunto, o chisquiño. E o chisquiño falta por isto. Que falta por cocer aquí? O chourizo, que non o imos a cocer. Fondo de aceite de oliva e collemos un chourizo, prendemos a meixeiras, aí está, e así, en rodas, como se non, pois desfeito, moitas veces os temos desfeito aquí, abrilos pola metade, desfacelos e integralos noutras receitas. Cantas veces o temos feito, Neste caso vai aquí, aí, que vaya soltando todo o seu sabor. E a única cocción que vai a levar son eses 10 minutos que vai estar fervendo a lume baixo todo xunto. Vou meter os dous, Están aplaudindo. Aí. Acabo de decir, vou meter os dous, Que facemos con toda esta comida que fais aquí? É a gran pregunta. Paxariños, Xeriños e paxariñas que temos por aquí. Cárganse de todo. Vale, veña. Veña que quedes sin tempo. Comezo o telexornal e eu indando aquí enredando. Vale. Vale e vale. Aí, en contacto. Imos traballar aquí un pouquiño con el,
De feito, pasime un pouquiño co aceite. Vou no desgrasar un pouco. Pareceme demasiado. É unha culler, pero bueno, culler a culler. Como vos pensades que fixen eu este traballo, Este traballo fíxose así. Como se desmonta o traballo? Quitando co proceso contrario. Si non me gusta tanto. Aceite. Sobre todo porque pensades que antes no refrito tamén levaba. Non levaba tanto, pero tamén levaba. Aquí pasei un pouco. E sobre todo... Aí, cheja. Vou sobrado, vedes? Eso. 8. 2 garfos. Uah, que rico que ven hoy. Que ven ule. 7, 6, 5. Aí. E agora é cando aportamos humidade. Algún diredes e tal, o potaxe faltalle o pemento doce ou o pemento picante. Eu non lle boto porque témolo aquí. Ao final, se o temos aquí xa, co chourizo. Aí está, solta esa grasiña. Ben, que vaya soltando. Teño o 5, Vedes as burbullas, verdad? Ben, agora, collemos así e así. E vamos a coller este mellor. Buscamos a xoja e aí. E metémoslle a patiña adentro con ela. O rabo é o máis rico que hai, Dios mío. Aí vai. Aquí igual, buscamos a xoja e vai para dentro. Rabiño. E vale. Esta orella tamén. Mira, que pintaza. Claro, o arrecendo, claro, insisto. Dice, moito repite, xa sabemos que non arrecende, que aquí non chega. Xo sei, pero que é que podo falar? Non teño outras cousas na testa. Excepto esta virguita quieto. Estopas. De pau mellor. Esta. Damos unhas voltiñas. Síguenos 5, Síguenos 5. E agora van para dentro os garabanzos. Escoamos primeiro. Aí está. E para dentro con eles. Os garabanzos cocidiños xa. Aí vai. Damos unha voltiña. Outra voltiña. Estou disfrutando como un enaniño. Ahora mismo estou, Dios mío querido, aquí estou como un neniño. Pintaza. Que vai para dentro agora? O grelo. Así, axudámonos un pouquiño. Non emborco todo en riba, porque así queda máis repartido. Vou non botar todo, Xa sei que vos lloro. Proporcionalidade, non. Aquí o grelo tamén cumpre unha misión moi importante. Xunto con estas carnes. Isto chégame para 2 tarteiras. Ora dixe eso aí, non pensedes que eso queda aí. Non. Aí non queda. Vale. Seguimos, e agora é cando humedecemos todo isto. Co triturado de antes, subimos e para dentro. Vale, por Dios. Aí vai. Eso queda aí. E, evidentemente, temos que regular. Porque aquí non hai auga. Que auga usamos aquí? A da cocción das carnes. Vedes como está moi espeso? Ben, pois agora ca auga da cocción das carnes para dentro e cubrimos todo aí ben. Non vos preocupedes, non vades botar auga de máis, Tapamos.
E dentro de 10 minutos imos disfrutar dun potaxe de primeira calidade. De 7 estalos, dos que enchen o peito, alegran o alma. Uá! Moi ben, compañeiros, compañeiras, aquí teño a tapa. Un biquiño e ata agora, hasta aí, na esquinida da mesa, amosamos o que sale aquí desta tarteira. Ata agora. Para quentar o corpo, unha potaxe. Cocemos os garabanzos, o rabo, a orella, o pé, os fuciños e unha cabeza de allos en abundante auga e reservamos. Nunha tarteira rustrimos a cebola e o allo porro. Incorporamos o viño e o tomate. Trituramos e reservamos. Na mesma tarteira marcamos o chourizo. Engadimos as carnes, os garabanzos e os grelos. Cubrimos co rustrido triturado e regulamos coa auga de cocción. Deixamos cocer todo xunto 10 minutos máis e listo para comer. Cuidadillo, Tela. Veríades que isto non é para coller... Aquí é cando entra a dúbida, non? É cando dicimos, oye, isto con que se come? Con culler ou con garfo? Isto é opcional, como que irades. Un xeitiño de aproveitar esta virguería de carnes exclusivas que temos aquí na nosa terra, como é o porco celta. Que ademais, con esta xente que traballa, que se preocupa da súa calidade, das súas carnes, que non estamos mercando unhas carnes que veñen sabe Dios de onde, sino que están aí, Cuidado con nosos produtos, debaixo dos nosos carballos, mellor imposible. Bueno, un xeito máis de facelo, despois de telo cocido, un xeito máis de facer as cousas. A parte do pemento doce, o aceite de oliva e de facer estas pezas así á feira, que están estupendas, de facelas con grelos nun cocido que é o mellor xeito posible, podemos facer cousiñas así. Vale? Quedou clariño, verdad? Porque ademais vades disfrutar, se o facedes. Bueno, pois nada, un biquiño e unha perla. E hasta outro día. Eu voume tamén. Voume, non sei, co silbido a outra parte, coa subío a outra parte. Chao. Oh. Oh. Oh.